Que tal, como están? Benvidos. Pechamos esta semana na que estamos a tratar a actualidade na nosa cidade cos nosos representantes políticos, co goberno, con Compostela Aberta. Neste caso, acompáñanos aquí no Preguntoiro o concelleiro do Medio Rural de Mantemento e Obras, Rafa Peña. Rafa, benvido, moi boas. Moi boas, gracias. Pois como novidade hoxe, normalmente temos a María Rozas, pero hoxe imos falar con Rafa, ademais que nesa área que vostede leva de obras, últimamente traenos moitas novidades. Temos un amplo abano de obras, algunhas estase coa licitación, co proceso de licitación, outras se aprobou a súa execución, a súa adxudicación, neste caso as distintas empresas. Son obras que teñen que ver con reurbanización de diversas rúas, hai rúas que necesitan obras históricamente, non, que son reivindicacións xa dende hai moito tempo. Non sei vostede onde poñería agora mesmo o foco de atención, no cal é a actuación que vostede destacaría de, como dicimos, de todo ese abano, non? Podemos recordar, temos a Avenida de Vila García, está Castrondouro, distintas partes, non, da cidade, moi diferentes. Bueno, pois hai, gústame máis sempre dicir que son concelleiro de Medio Rural primeiro. Por exemplo, unha das obras pois da que estou máis satisfeito é a que se está a producir agora en Marrozos, non? Na Cañoteira Outeiro, que vai supoñer pois unha obra estrutural, non? Que vai cambiar pois o fluxo diario normal que tiña esa parroquia, que vai permitir por fin dotalo dun acceso digno e que incluso permite o día de mañán pois que poida ir o transporte público e sobre todo que ahora mismo era máis grave, que é que os servicios de emerxencia non podían acceder á parroquia porque o estreitamento das vías era moi delicado. É un proxecto que vai ir en dúas fases, esta primeira fase que se está executando neste momento e a segunda que irá no verán que ven. Tamén no medio rural, por exemplo, nos accesos a Busto tamén se vai a facer en dúas fases, se executou a primeira que transcurre por Marantes e máis da carretera de Marantes hacia Busto, tamén en dúas fases, a primeira se executou ora e a segunda vai ir agora en primavera, e, bueno, pois a verdade é que, sinceramente, das que máis orgulloso me sinto son de desbloquear estas grandes actuacións que no rural levaban bastante tempo pendentes, non? Sobre todo usted preocupado polo rural norte, non? Que o mellor é o que está, esas parroquias da zona norte, o mellor son as que están máis descoidadas, non sei se o pensa así. Eu creo que, desgraciadamente, o rural de Compostela ten problemas en todos os seus ámbitos, non? E, de feito, pois eu estou intentando tratar as problemáticas do rural en diferentes ámbitos, non? Por exemplo, na zona norte, pois agora estou priorizando sobre todo os accesos, é dicir, a rede viaria, que estaba pois en moi mal estado. Eso non quita que teñan outras necesidades, como por exemplo abastecemento, saneamento, etc., que na medida de que vayamos avanzando, pois iremos indo. Logo, por exemplo, outra zona do rural, non? Que é a zona pois que abarca Arín, Seixo, Marrozos, etc., pois tamén tiña unhas necesidades importantes. De feito, no Eixo, eu creo que é unha parroquia tamén que hai unha especie de débeda histórica, bueno, todos recordamos desgraciadamente o conflito que hubo no seu día. De feito, agora pois mellorouse os accesos ao campo da festa, se empezou agora a traballar ali no local sociocultural de Bornais, e tamén vamos a condicionar o campo da festa, poñer ali un par de pistas deportivas, máis arboleda, e poñer un circuito biosaudable, non? Ao final, e ali, por exemplo, pois se ve que teñen necesidade de ir cos espacios sociocomunitarios, pois ilos habilitando, non? Logo, por exemplo, na zona de Laraño, Villestro, Figueiras, pois tamén teñen as súas necesidades, non? En Laraño, pois procedimos nestes pasados tamén a algunhas actuacións en rede viaria, agora vaise facer no verano do ano que ven unha actuación, creo que histórica, que é a da ampliación da ponte na rúa Xunlla, non? Que é unha das entradas principais e que tamén é un estreitamento, é unha obra de 180.000 euros e que ten certa importancia. Tamén, pois, a raíz dos orzamentos participativos, dotarase tamén nun espacio sociocomunitario cuberto, non? No caso de Villestro, pois, tamén están previstos, pois, na urbanización de Roxos, pois, intentaremos dotar ali dun espacio infantil, e no caso de Figueiras tamén se farán cubertas, é dicir, dependendo da zona no rural, pois as necesidades son diferentes. Eu
pois, por decir unha maneira, dividín o rural un pouquiño en 3 zonas, a zona norte, que albergaba o antigo concello de Enfeste, que son aproximadamente uns 5.000 veciños, a zona que comentei antes, o leste, non? Arín, Seixo, Marrozos, que tamén son uns 4.000, 5.000 veciños, e logo, pois, a zona sur, Villestro, Laraño, e, pois, os orzamentos van ir máis ou menos equilibrados en función das zonas, e dependendo de cada zona as necesidades son diferentes. O rural non é, por dicirlo de alguna maneira, uniforme. Agora, outra das asignaturas pendientes que temos no Concello tamén é empezar a prestar atención ás zonas que son denominadas periurbanas, non? Que son zonas pois que non son nin rural nin cidade, están aí un pouco en terra de están en terra de nadie, que están ademais pendientes pois de posibles ampliacións de urbanizacións, pero vemos que incluso teñen que en algún caso incluso peor que no rural, non? Agora pois estou dentro do Departamento de Obras pegándolle un visual absolutamente a todas esas zonas para ver pois como paulatinamente podemos ir mellorando algunhas cuestións. E logo pois na cidade creo que se van a executar grandísimas actuacións que son ademais históricas, é dicir, o verano do ano que ven vai ser un verán moi movido en materia de obras no Concello, espero que as podemos afrontar con certa paciencia, porque sabemos que sempre se xeneran problemas con este tipo, pero bueno, vamos a estar actuando en Castrondouro, que é quizá probablemente a asignatura pendiente máis grande que tiña a cidade, é unha das entradas principais que ten, Camiño de Santiago, e despois ten un problemón severo de accesibilidade, non? Que é unha asignatura pendiente do Concello de Santiago, mellorar todo o que ten que ver coa accesibilidade en todos os ámbitos, e, bueno, todas as actuacións que se van a cometer na cidade van encamiñadas a iso. A outra gran actuación é a de Batalla de Clavijo, que é unha rúa que está nun estado moi malo, tanto do seu firme como das súas non ten beirarrúas, de feito, e tamén ten un problema severo de accesibilidade que vamos a intentar resolver. Estas son, digamos, as dúas obras que iban as máis grandes que iban nos fondos EDUSI, que foron estes fondos europeos que se lle foron concedidos ao Concello de Santiago para executar obras, e están xa as dúas prácticamente na súa fase final de tramitación, van quedar licitadas durante este ano para poder executar en verano. A Avenida Villagarcía xa por fin a temos en licitación, empezaremos en primavera, e tamén se trata dunha actuación, bueno, pois creo que é unha das rúas do ensanche que máis necesidade tiña de actuar. E logo hai pois varias actuacións en barrios que eu creo que tamén son importantes, aunque non teñen esta magnitude. Hoxe, por exemplo, licitamos os accesos ás cancelas, a reurbanización, pois por exemplo, pois, se tes ido a veces ali ao campo de fútbol da Cancelas, pois hai un tramo que estaba sin beirarrúas, os que iban a dar ali as... Agora coñecerá o máis xente porque está xusto en riba do centro comercial, non? Antes quedaba un pouco máis agochado. Sí, a verdade é que só os que iban normalmente os veciños e os que iban a utilizar a instalación, pero, bueno, é unha zona moi transitada. Aí había un problema histórico con Fenosa, porque tiñan ali colocado un transformador, bueno, logo de moitísimas... de darlle moitísimas voltas, pois conseguimos por fin resolvelo, e, bueno, pois a principios de ano estaremos actuando ali, tamén na cañoteira de Meixón Frío, bueno, ao final, pois, temos aproximadamente entre 15 e 20 obras aproximadamente de licitación, van a superar os 7 e 8 millóns de euros, e logo, pois, no rural que tamén vamos a licitar o novo pos deste ano, que vai a ser outro millón largo de euros, e, bueno, creo que por fin conseguimos ir desbloqueando pois todas estas grandes obras que teñen unha dificultade de tramitación e que, bueno, pois por fin vamos a poder ver os seus froitos a partir do ano que ven. Precisamente falabas do POS, que son plans da Deputación de investimentos que fai a Deputación en rúas, en viais do noso Concello. Están eses fondos EDUSI, fondos europeos. A EDUSI é unha estrategia de desenvolvemento urbano. E quería eu preguntar precisamente, porque moitas veces dende a oposición fan críticas á xestión do goberno local, do goberno de Compostela Aberta. Quería preguntar por esas relacións con distintas administracións, precisamente porque ao final hai que buscar fondos, non todos poden sair do Concello.
Como definiría vostede esas relacións, sobre todo para obras, non? Que é do que estamos falando agora mesmo. A ver, para o Concello de Santiago, históricamente, é imprescindible pois, ir accedendo a recursos pois, de outras administracións para poder ir afrontando as diferentes necesidades, entre outras cousas, porque o Concello de Santiago é o segundo en extensión da provincia da Coruña, ten 242 km cuadrados e unhas necesidades de mantemento moi grandes. A Diputación da Coruña pois, ten un sistema de reparto obxectivo, pactado dende hai un montón de anos, que fai repartos en función pois, de diferentes criterios, como é a dispersión poboacional, o número de parroquias, etc. Feito, Santiago é o segundo ou terceiro concello da provincia, dependendo a veces dos ratios que máis fondos recibe. Históricamente pois, se adican ao rural. Hubo unha etapa na que non foi así co anterior goberno. De feito, a avenida de Vila García vai ir financiada con fondos da Deputación do ano 2014, non? Nós agora volvimos outra vez a respetar ese pacto que existiu históricamente de invertir absolutamente todo o diñeiro de investimentos da Diputación da Coruña do rural, e que, bueno, ademais este ano coas asignacións que se fan, onde concentran todo, pois permite que teñamos uns orzamentos moi importantes. A gran, digamos, asignatura pendiente é toda a tramitación que hai con respecto á hora de xustificar os orzamentos. O que falábamos antes de, por exemplo, no caso de Edusi, pois xa hai máis de un ano que está aprobado e non apenas hai 2 meses que podemos dispoñer deses fondos para iniciar as licitacións, que ademais, como podes ver, son obras moi grandes, con procesos moi grandes. Claro, todo ese orzamento está contemplado e non se pode gastar porque non permite desbloquear. No caso dos fondos da Diputación foi aprobado en primavera, hasta prácticamente finais do verano non se poideron iniciar as licitacións. E logo hai un tema que sempre lle afecta moito ao Concello de Santiago, que son as tramitacións, digamos, a hora de executar obras, pois os permisos sectoriais que tes que facer, pois Augas de Galicia, Patrimonio, etc. Santiago pois ten 7 Camillos de Santiago, prácticamente todo o concello está afectado, non, por eso, e iso moitas veces tamén fai que se demoren algunhas das actuacións. Pero, bueno, tarde ou cedo sí que van salindo e, polo tanto, é pois, ter esa paciencia, facerlle seguimento e intentar seguir captando fondos, non? Porque, aunque coste a tramitación, pois é diñeiro imprescindible para poder ir executando as necesidades que van aparecendo no concello. E que tamén a oposición critica moito en conxunto, todos os 3 grupos da oposición, a baixa execución orzamentaria no que ten que ver con investimentos. Por iso falamos de orzamentos para obras. Como justifica vostede despois que se produza esta? A ver, hai varios factores que provocaron estes datos. Eu xa o teño manifestado en innumerables ocasións. Nós, como goberno, non nos sentimos orgullosos pois deses datos de execución, entre outras cousas, porque queremos executar todo o orzamento que poñemos encima da mesa. O que pasa que no caso de obras pois sempre é moi dificultosa toda a súa tramitación, hai temas estruturales e logo pois nos orzamentos de investimentos pois metimos aqueles fondos, pois o que acabamos de falar hai un momento, como pode ser a Edusi ou como poden ser fondos da Diputación, que cando, digamos, están en marcha, pois xa prácticamente terminou o ano e, polo tanto, non podemos prácticamente executar nada. Aún así, pois eu creo que o primeiro semestre do ano que ven creo que van a dar uns datos máis positivos de execución, porque estamos desbloqueando pois un montón de actuacións e un montón de obras, e, bueno, pois na medida do posible ir correxindo ese dato que históricamente nunca foi bo no caso do Concello de Santiago, aunque por moitas veces no caso da oposición pois teñen sacado datos moito millores de hai anos, pero, bueno, tamén é como con todo, non? Cando no seu día se fala dun 50%, pois hai que dicir que foi porque se compraron edificios, que queiras que non, pois simplemente é ingresar e fuera. Non é o mismo que nunha obra de urbanización que tes que licitar, son 6 meses de licitación, 18 meses de execución, como por exemplo no caso de Castrondouro, polo tanto é unha obra que leva moitísimo tempo. Aún así creemos que son moi necesarias e, de feito, priorizamos mantemento
e digamos agora a posta en marcha de certas obras nos barrios, independentemente de que digamos, o coste de tramitación sexa maior, pero tarde ou temprano se van a acabar facendo. De aí que por eso consideramos que o próximo semestre vai a ser un dato bastante positivo nese sentido con respecto ao tema de investimentos, insistindo, non facendo escapismo e asumindo que temos que redobrar os esforzos para mellorar ese dato. Quero lle preguntar por outro asunto, neste caso non ten que ver con obras, polo servizo de limpeza. Sabe vostede que houbo bastantes molestias, porque quizáis hai días que a cidade non presenta o aspecto máis positivo nese sentido. Onte falouse deste asunto, debateuse deste asunto no pleno municipal, vostedes dende o goberno si asumían que quizáis fan falta algúns cambios ou vixiar máis de cerca este servizo, a empresa que presta este servizo de recollida do lixo. Era tamén unha pregunta que facía o PP neste caso. Cales son os plans que ten Compostela Aberta para mellorar o servizo de limpeza? Vamos a enfocalo por dúas vías. Por un lado, evidentemente son necesarios cambios no servicio de limpeza, xa que é un pliego de hai 10 anos e agora se está a elaborar un novo pliego onde se están, entre outras cousas, introducindo moitas das queixas que se veñen a producir. Agora ben, eso non quita de que o servicio é similar ao que se viña producindo nos últimos anos, porque os traballadores son os mesmos, as rutas son as mesmas, e, por exemplo, no caso das críticas que saliron aí no pasado, non, que coincidiu con dous festivos, non, pois débese a que os traballadores por convenio colectivo pois entran ás 10 da mañán en vez de ás 7:30, pero, por exemplo, ao largo deste goberno se mellorou, porque antes era festivos e domingos, e, por exemplo, agora os domingos hai un servicio de recollida desde as 7:30. Insisto, no novo pliego vaise homologar eso para que non pase ningún día, pero, bueno, creo que máis alá de que poida haber días concretos ou puntos concretos, creo que todo o mundo coincide en que non hai unha sensación de que a cidade e o concello estexa, digamos, descoidado ou estea sucio. Aún así, insisto, unha das asignaturas pendientes que temos como concello é unha maior fiscalización e un maior control sobre que as contratas poidan cumplir co que se comprometeron, e neso pois tamén estamos a traballar de cara a poder pois licitar un novo pliego que quede a futuro e que vaya correxindo pois todas estas cuestións que obviamente non dicimos que sexan inventadas ni moito menos, que están aí, pero que non é, digamos, creo que a veces pois xerar esa sensación de alarma, non, de que o concello de que está sucio, pois, home, eu creo que en comparación incluso co resto de cidades de Galicia, Santiago de Compostela é unha cidade que está moi limpa habitualmente, coas días particulares, momentos particulares, tamén no rural hai problemas moitas veces coa recollida, coa súa periodicidade, etc., que tamén estamos agora vendo un pouquiño como vai ese tema, asumimos que existen problemas, pero non podemos comprar o discurso de que o Concello está sucio, porque non é certo. Nese control que pide a oposición ás empresas que prestan os distintos servizos que están externalizados, non sei se o goberno ten algún plan de acción precisamente para iso, para controlar un pouco o que fan as empresas que prestan os distintos servizos, que últimamente tamén estamos a falar moito deses contratos, se cumpren as condicións que se asinan cando se adxudica cada servizo. Sí, vamos a ver, aquí hai, porque isto ademais tamén vai relacionado, non, coa situación na que están agora moitas contratas, nalgún caso tamén porque en algún caso pois está tamén prestando en precario, e hai dúas razóns principais. Unha política, que foi a decisión dos diferentes gobernos municipais nos últimos 30 anos de privatizar absolutamente todos os servicios que viña prestando o Concello. Nalgún caso pois non lle quedou máis remedio, é dicir, que a veces pois a propias normativas que son axenas ao Concello obligaron a eso, en outros casos porque se quixo. Cando tes que xestionar prácticamente todos os servicios que ten que dar un Concello e tes que tramitar todas as licitacións, pois che poden pasar cousas como as que están pasando, pero que veñen pasando
que veñe pasando de sempre, non? De feito, pois sí que é certo que temos agora algún servicio que estamos a traballar en regular a súa situación, pero moitos outros moi graves, como viña sendo o tema da luz, non? Que levaba pois moitísimos anos sin estar regularizado, que todas, que eran ademais máis de 3 millóns de euros ao ano, e que eran facturas potentísimas que tiñan que ir a recoñecemento extrajudicial e levantamento de reparo por parte do alcalde, que agora, pois, despois de tantísimos anos, e afortunadamente conseguimos regularizar, polo que desgraciadamente non é algo novedoso no Concello de Santiago, aún así temos que redobrar os esforzos para que todas as situacións se vayan regulando. Con todo, os servicios se vai seguir prestando, siguen tendo obrigas e siguen tendo dereitos os usuarios, e vamos a intentar velar que eso siga sendo así. E, por outro lado, teremos que tamén sacar e abordar o tema de que hai determinado tipo de servicios que, polo que se está precisamente a ver e polo que ven pasando estes anos, que queremos poder xestionalo directamente dende o Concello, non? E que non está sendo nada doado porque a normativa así o impide, non? E creo que non é por ningún tipo de capricho, sino porque consideramos que hai servicios que ao menos son esenciales e básicos, que está moitísimo mellor sendo prestado directamente dende o Concello e por funcionarios públicos que por parte dunha contrata privada, no cal tes que estar sempre sujeto a que as licitacións, ademais, aunque o fagas a veces en tempo e forma, se pode dar o caso de que a licitación pois se demora porque se impugnou, porque se dan. É dicir, cando a oposición non di que moitas das que están paralizadas é precisamente por cuestións derivadas pois de impugnacións do proceso, de unhas empresas que impugnan, é dicir, eso pasa en todas as licitacións, e cando absolutamente todos os servicios que presta o Concello están nesa situación, pois desgraciadamente acontece que en algún caso pois se teñen que prestar en precario. Aún así, é unha das prioridades que ahora mesmo estamos traballando nela, de poñer absolutamente todo en orde. Ben, pois sobre a municipalización de servizos daríanos para outra entrevista. Non pretendía abrir esa espita, pero bueno, sí que en certa maneira ven relacionado con eso, e ademais tamén vamos a ser sensatos, é dicir, non estamos planteando unha remunicipalización total de todos os servicios porque non é posible nin é viable, pero sí que entendemos que hai algúns servicios que son básicos e esenciales que sí que deberíamos de ir camiñando pouco a pouco, pero bueno, eso debatiránse noutros foros e con outras... Iremos vendo, exactamente. Pois, Rafa, rematamos aquí. Moitísimas grazas por acompañarnos no Preguntoiro. Pois moitísimas gracias a vos por invitarme. E a vostedes tamén graciñas por acompañarnos un día máis. Volvemos na semana que ven con máis entrevistas.